Cogami forma oito persoas cun curso de alfabetización digital en Boiro, co fin de acadar os coñecementos necesarios para acceder ao mercado laboral. A Aula CEMIT do Centro Social de Boiro acolle un curso de alfabetización digital impartido pola Confederación Galega de Persoas con Discapacidade. Un total de oito alumnos e alumnas de Boiro, Ribeira e Rianxo acadarán coñecementos sobre internet, procesador de datos e follas de cálculo, Esta formación consta de 85 horas e pretende impulsar a inserción no mercado laboral. O curso está financiado polo Ministerio de Educación e Formación Profesional a través da organización Cocenfe, da que forma parte Cogami enmarcada nas actuacións dirixidas á atención de adultos.